agora o papel non foi o de despegue de pluma, sino o de pretendente rechazado e despechado, como non me quere, se eu lle acepto todas as propostas. Pero vostede, señor Rodríguez, é que non baixou ao terreo das sirenas. Ofrece consenso, dun xeito moi cínico, porque vostede nunca falou de que é o que pretende esta lei. Cando eu lle decía en que contexto estamos, cando eu nomeaba as vivendas baleiras, etc., vostede non dixo como vai afectar esta proposición de lei á realidade do país. Non o dixo, non entra, porque non son confesables esos motivos, señor Rodríguez. Vostede sabe que non ten ninguna lógica do punto de vista da procura do interés xeral esta legislación. Porque nun país que hai milleiros, milleiros e milleiros de vivendas baleiras, donde hai solo urbanizable para dar e para tomar, donde hai solo industrial para dar e para tomar, o lógico sería facer unha lei donde o grosso fose a rehabilitación e a regeneración urbana. E vostede aí non pode entrar, non pode dar ningún argumento, porque sabe que o que decimos é certo. É certo que vostede descalifica, porque vostede di que as nosas propostas están alonxadas da realidade. Son tan alonxadas da realidade que é o modelo predominante en Europa, o que nos defendemos. É o modelo predominante en Europa. Sí, señor, señor Rodríguez. É que o Estado español é o paradigma do que non se debe de facer en urbanismo a nivel europeo, moi comentado internacionalmente, señor Rodríguez. Non é exemplo para nada o que vostedes fixeron nos gobernos. É o contrario. É tan antisistema a nosa proposta que o fan gobernos de dereita e de esquerda en toda Europa. Mire vostede que antisistema son. E va, fala vostede de fosilizar o rural. Acaso a súa política do Partido Popular de que vai facendo, de deixar facer todo, de permitir todo, acaso conseguiu frear o despoboamento do rural, señor Rodríguez? Acaso ese rural despoboado que ve un cando sae de Galiza, en Asturias, no País Vasco, en Francia, etc., ese fosilizamento que vostede di dá peores datos de fixación e de revitalización do rural, señor Rodríguez? Os que están vostedes, os que están alonxados da realidade, son vostedes. Ou ben están nunha realidade no que o pretenden é, unha vez máis, utilizar a legislación para facer negocios, reducir as plusvalías que ten que entregar un promotor á comunidade. Xa fai falta ser cínico para decir que as nosas propostas reducen a entrega de plusvalías á comunidade. Xa fai falta ser cínico. Cando vostedes están eliminando os mínimos dos estándares de todos os sistemas xerais, fai falta ser cínico. Se iso non é unha aportación ás plusvalías, pois xa mo explicará vostede na súa intervención. Por tanto, vostede fixo un discurso totalmente baleiro. Non falou realmente de como queren vostedes que sexa este país nos próximos 20 anos. Non dixo como quere fomentar a rehabilitación de vivienda e a regeneración urbana, cando por outra parte vostedes nesta lei están facilitando aínda máis a reclasificación de solo. Vostede non explicou aquí como van a protexer a superficie agraria. Vostede non explicou aquí como van a impedir o crecemento desaforado dos concellos, incluso sin necesidades. Fala vostede de fosilizar o rural. Barreiros, o paradigma do urbanismo neste país, deste urbanismo salvaxe, medrou en miles de vivendas construídas nos últimos anos e descendeu en poboación, señor Rodríguez. Que terá que ver unha cousa con outra? É o contrario. A rehabilitación, a regeneración, o urbanismo racional é o que crea emprego local, emprego de calidade, destrue menos solo, destrue menos valores. Eso que nos decimos. Si isto é estar fora da realidade, a verdad é que estaremos fora da realidade. Pero eu non quero estar na realidade que vostede representa, que é destruir, dar negocios amigos e plantexar a política como un discurso de cara a galería de Baleiro. Nada máis, moitas gracias.